todo si parte ou que sea, pero lle corresponde, porque o patrimonio non é só ganar dinheiro. Nós, como solemos facer, é primeiro rellenamos un pouco por adentro, incrustando hasta o fondo, para que non quede cofre. Un pouco así, porque a coberta vai... Para que quede cheo, non? Para que quede cheo, sí, porque senón é unha cousa fofita e arde demasiado rápido. Arde demasiado rápido. Aí sí, todo o seu sitio. Desto paciente. Non ten... Porque leva moitas horas, non? Para ter unha esta ainda é algo. Leva o seu tempo. Vamos a ver, Calcula o número delas que hai. O pau ten 6 metros e medio. Desde ali quiteille por aí 1 metro do que... Hai que quitar 1 metro e medio desde o principio do segundo. E isto sobresale, pois, unha cousa así, un pouco máis. E todo que 2 metros máis. Sale isto. Ou sea, que un 7 metros. Sí, porque o último atao leva... 2 metros e medio máis. O último atao levará por aquí, máis ou menos. Isto, unha cousa así. Canto tempo lle leva a dentro? Hai algunhas que posiblemente 2 horas. Estaban a preferir, depende da cantidad que leven. E non só da cantidad, senón do apretado. Claro, o que pasa é que os da hora pois somos algo floxos. Non costa apretar. Ten que facer como a mí, Sí ou sí, se non ten misterio ningún, é curiosidade. A verdade é que así na digo. Porque España non valorar. Estamos nun curso aí. Desde a llevo aí atrás, un mano dixe de un montón deles, pero en sitios distintos, unha llanura. Porque evidentemente non